Aquí sí que estamos dentro da igrexa. Se hai igrexa, estamos dentro, xa. Estamos dentro, mira. Esta pedra? Hai máis vestixios aquí. A ver, enténdese que a maldición comenzou aquí. Comezou aquí a cargada. Pero mira, non para, Que sí que detecta sempre, detecta algo, pero non o que non ubica, o sea, hai carga, é o que pasou outras veces, que hai sitios que están como cargados, ten moita historia, quizáis, o sitio, pero non se aprecia nada, o sea, eu non aprecio nada aquí. Aquí notas algo máis? Aquí, mira o que notamos aquí. Pois aquí temos o medidor de frecuencia estolo. O temos en vermello. Trae que... Aparte de xa, hostia. Pois... Pero eso que é unha casa? Es todo esto. Sí, eso está aquí todo, hai aquí un muro. Aquí está é o mesmo que no outro lado, pero é máis forte. E sí que é certo que o sitio é desapacible xa, porque chegas e non está para entrar a vivir. Desapacible todo aquí. Aquí, mira. Eu botaría por aquí. E aquí. Ou non? Aquí. Aquí o que hai é unha familia, Joder. Aquí, o sea, non hai unha familia. Aquí é como que toda a familia caeu. Non sei se foi por unha epidemia, se foi porque os mataron, pero aquí caíron de outra maneira. A xente que non ten esa patada de maldade, por decirlo de alguna maneira. Ti crees que cae unha maldición divina nesta zona ou é algo máis humano? Eu apostaría por algo máis terrenal. Non apostaría por unha maldición divina, apostaría porque pasou algo no pobo que acabou con moita xente, non sei se foi violencia, se foi unha enfermidade, non sei o que foi. Eu votaría porque aquí máis a lenda, Ás veces, as investigacións levan a sitios que poden desmontar lendas, pero o que din sempre queda É a miña opinión. no imaginario da xente.